Os xardíns de Felipe de Castro en Noia locen a súa nova imaxe tras rematar as obras de rehabilitación, unha actuación que permitiu mellorar a súa accesibilidade e infraestructuras soterradas. Despois de meses de traballos, os xardíns de Felipe de Castro encaran unha nova etapa. O Concello de Noia presentou oficialmente a finalización dunha obra destinada a recuperar un dos espazos máis emblemáticos e queridos pola veciñanza. No seu momento presentábamos esta obra, o inicio das obras desta zoa, a recuperación dun elemento patrimonial fundamental e moi querido por toda a cidadanía de Noia, como son os xardíns de Felipe de Castro, e hoxe o que estamos presentando por primeira vez é a finalización da obra. A actuación sufriu un pequeno atraso debido a discrepancias coa execución dunha parte do novo pavimento. O goberno local explica que o Concello exixiu a súa corrección antes de recepcionar definitivamente os traballos. Hasta este momento a obra nunca se había recepcionado, había un problema respecto dun criterio de execución da parte superior do pavimentado, abreuse a circulación debido á afluencia de público que era necesario eses días. Recordamos que coincidía con Semana Santa e San Marcos e demais, estaba perfectamente practicable para que a xente pudera andar por el, e unha vez negociado ca empresa correspondentemente se procedeu a subsanar o error que tanto nós como a Oficina de Patrimonio non aceptaba por válido. Este era o resultado que estaba Este resultado é o que estaba pactado en principio nos pliegos. Pero a renovación vai moito máis alá da superficie. Os traballos permitiron modernizar completamente as infraestructuras ocultas baixo os xardíns, mellorando a seguridade e garantindo a súa conservación de cara ao futuro. Esta obra é moi importante, non é só a importancia do pavimentado, sino tamén todo o que se fixo en infraestructuras por debaixo. Cambiáronse todas as canalizacións, cambiáronse toda a instalación eléctrica que estaba puenteada, non había nin siquiera cuadros nin diferenciais, quero dicir, calquer persoa podía ter un accidente eléctrico. As tuberías de desagües estaban absolutamente tupidas pola vegetación e pola terra, se restaurou todo e está feita a preinstalación das fontes. Temos 3 fontes que recuperaremos no futuro canto antes poidamos, que é a nosa intención, e que se pondrán en funcionamento como xa recuperamos outras fontes, como o Campo da Feira, como San Francisco, como as fontes do Instituto. Entre os próximos obxectivos figura a recuperación das fontes históricas do recinto e a instalación de novo mobiliario urbano, actuacións que completarán a transformación deste espazo. Falta mobiliario por poñer mobiliario urbán que está sometido a outro contrato que se vai a complementar a acción, e unha vez rematada tamén, que está pendiente de licitación moi próximo, a recuperación do Parque de Arriba, que vai ser unha actuación importante. Creo que facemos xa todo o que é a unidade patrimonial da Alameda de Noia, incluído o Campo da Feira e Campo das Angustias, pois unha recuperación seria, formal e necesaria para que os noieses e toda a xente que nos ven a visitar o disfrute. A rehabilitación dos xardíns forma parte dun proxecto máis amplo de recuperación da Alameda e doutros espazos públicos do centro histórico noiés, co obxectivo de mellorar a accesibilidade e poñer en valor o patrimonio urbano. Trátase dun proxecto integral, non, de recuperación de espacios que estaban prácticamente abandonados, como era o caso de Felipe de Castro, sobre todo polo pavimento, que non podían transitar persoas en silla de rodas ou incluso carritos ou nenos con bicis e demais. Agora sí, con este novo pavimento sí que se permite. Os traballos continuarán nos vindeiros meses coa renovación do parque infantil da Alameda e a mellora do empedrado na contorna do casino. Actuacións que permitirán integrar mellor o casco histórico co principal espazo verde da vila.